Días, os estamos ante unha mostra máis de que o señor Feijóo non é o presidente de todas as galegas e galegos. Xa o sabemos, non é presidente das desafiuzadas, non é presidente das mozas e mozos que se ven abocados ao auxilio económico, non é presidente da facola do paro, das que limpan portais por 4 duros, das que non teñen pensión, non é o presidente de quen auga o leite dos seus fillos, nin de quen produce ese leite por 4 pesos. Non é presidente dos que agardan carga de traballo, nin das que sufren eres. Non é presidente de quen ama a cultura, de quen loita pola educación, dos nenos e nenas que se deitan con 4 mantas. Se carga é presidente da banca, se carga é presidente para os empresarios, para os explotadores, para os que fan eres cando hai beneficios. Presidente das multinacionais, presidente das constructoras, das farmacéuticas. Presidente da privada, como vostede, señora Mosquera. Pero, dende logo, o que non é, é presidente para o persoal sanitario, para as que traballan na quenda de noite, para as que moven camillas cando no hospital non quedan camillas, para as que buscan cuñas para as persoas doentes, porque non hai material nin tan sequera para que os doentes poidan orinar. Non é presidente para quen xa media hora tarde do seu posto de traballo, agotada, agotado, físicamente, pero sobre todo psicológicamente, sabendo que a vida das persoas depende deses recursos que o goberno destrúe, impotente pola situación. Tampouco é dos que agarran de zoras nas salas de espera, febriles, taquicárdicos, mareadas, doloridos, chorando, impacientes. E non o é de que lle suplica que cumplan coa súa palabra de que morre dunha enfermidade que prácticamente curable, solucións, de que perde familiares, amigas, compañeros, porque morren de hepatite C e non se lle dan os novos tratamentos. Non o é porque hoxe considerou que un asunto tan prioritario como é a sanidade non o era, que o persoal sanitario, que as persoas doentes e que as persoas enfermas de hepatite C non son dignas de que este señor veña a comparecer a esta cámara, nin tan sequera este agora mesmo aquí sentado, cando estamos a falar da sanidade pública. Dignidade sobralle a esas persoas, a mesma que lle falta a este goberno. Envía vostede, señora Mosquera, que di, como sempre, que todo vai ben, e que todo está baixo control, ese discurso preparado, un argumentario que percorre as súas filas, o repiten un día, outro día, outro día, mentres privatizan, recortan, mentres canxan dor e mesmo mortes. En algo, ten vostede razón, señora Mosquera, todo vai ben. Ben para os empresarios, ven para os poderes económicos, ese é precisamente o seu plan, e marcha estupendamente. E vostede pode salir sorrindo nos medios de comunicación, esbozar ese sorriso tetánico. Tetania é a que lle impoñen vostedes a sanidade pública, a contraen de ir a morrer. En termos nominais, 374 millóns de euros menos dende a chegada do seu goberno, un 10% menos, que no total supoñen que vostedes detraeron un de cada 5 euros na nosa sanidade pública. Despois, poden botarlle a culpa ao gripe ou a xente por non vacinarse como fixo antes, pero a realidade é que nos están sustraendo vostedes un de cada 4 ou 5 euros do que aportábamos para que nos coiden a saúde e para que nos curen. 2 milleiros menos de persoas, de seres humanos, traballando na nosa sanidade pública, de todas as categorías, pero poden botarlle vostedes a culpa a non vacinarse. Eliminación de 450 camas públicas dende que vostedes gobernan, pero a culpa é dos trastornos respiratorios. Camas pechadas no Nadal, cando había colapsos e alta afluencia nas urxencias, pero a culpa é dos doentes que van ás urxencias. Listas de espera que seguen igual, pese a súa malograda lei, pero aquí non pasa absolutamente nada. Non se lle ocurre pensar a vostedes que tamén esas persoas que agarran a lista de espera, cando empeoran, teñen que acudir ás urxencias. Suministros que fallan, non hai camillas, pero tampouco hai mantas, non hai cuñas de cartón, non hai algunhas medicacións, pero a culpa non é súa, os hospitais colapsan porque sí. Denuncio, xa o dixo aquí, a voceira do BNG, ata defensora del pueblo, ex deputada do Partido Popular, fíxese vostede. Igual que, porque sí, colapsan os hospitais, engordan tamén as contas das empresas a costa da nosa sanidade. Non hai problema. Aquí non pasou absolutamente nada.
E por iso, en plena crise sanitaria dos centros públicos, vostedes sacan a cortina de fume como sacaron intentando desviar a atención dese contrato de privatización da alta tecnoloxía sanitaria. Unha privatización multimillonaria, un exceso, un roubo ás arcas públicas e un perigo para a nosa saúde. Pero pensaron vostedes que sacando un par de notas de prensa calaría a indignación. Pero a indignación crece porque ainda por enriba de rirse dos sanitarias e sanitarios e dos pacientes que sufren cos colapsos, véndenos a privatización do corazón da sanidade pública galega como unha bondade, como algo necesario, como se non puedesen vostedes gestionar sin privatizar. E iso é o que intentan trasladar ese o plan. Expliquei yo xa aquí algunha vez. Estado mínimo, está teorizado. Alguén o escribiu moito antes de que vostede soñase ni tan sequera con estar nese escano. Moito antes de que se escribiran eses intervencións que lle preparan para vir este pleno. O se ten que dar contas vostede, señora Mosquera, porque non o fixo antes, de por que seguen trasladando a privada e fechando camas públicas. De por que seguen sin abrir as quendas de tarde en consultas e quirófanos, como se aprobou nesta Cámara, mentres permitiron tamén antes de nada que se fixeran intervencións cirúrxicas empeonadas. De por que non sustitúen as baixas? De por que non reforzan o persoal antes de que os servizos estén colapsados? De conta, señora conselleira, de como nun país que di que é primeiro mundo alguén agarda unha camilla ou unha silla 10 horas. Como nun hospital pode pasar 2 días sin camas para ingresar. Como nun hospital pode non haber ni mantas para taparse do frío. Isto non será Grecia, pero cada vez se lle parece máis. Vostedes están deixando morrer a xente enferma de hepatite C tamén sen darte explicacións. Como moito, mentiras, largas e suposicións. Un ano de autorización do sulfosbuvir. Un ano. 4.000 mortos e mortas no estado dende entón. O Ministerio abandona a xente a súa sorte e vostedes miran cara a outro lado. O importante é facilitar o negocio das multinacionais. Primeiro vostedes negaronse a negociar o prezo presionando a farmacéutica tal como fixeron outros países da Unión. E agora continúan sen ter a medicación disponible para a clase traballadora, claro, porque quen teña cartos e obviamente poda pagarse eses 60.000 euros pode mercar o medicamento se se lle prescribe. Pero a grosa aprobación obviamente non ten eses fondos. A especulación farmacéutica, señora conselleira, lévanos a este punto. Vostedes xa beneficiaron a esta empresa previamente, porque Gilead foi con Roche quen comercializou o Tamiflu, lembran? Lembren os millóns que gastamos para absolutamente nada, os millóns que se regalaron a estas multinacionais. Saben o que é Gilead? A empresa que fabrica o Sofosbuvir é unha multinacional pertencente a un fondo de investimento estadounidense destinada aos polios, a facer negocio, impulsada ademais polo goberno estadounidense dende os 90, relacionada co goberno Bush e Rumsfeld, co exército de Estados Unidos. Quenes son os seus socios aquí? Capital Group, que tamén o é de Santander e BBVA, J.P. Morgan, do Santander, o BlackRock, Telefónica, que Repsol. Fondos relacionados con fondos de inversión e con fondos de pensións. Logo vostedes chamanse patriotas cando non defenden aquí, cando din que defenden a súa xente, perdón, como fixo Feijóo esta mañán cando falaba de que defendía a soberanía nacional. Non defenden nin a galega, nin a clase traballadora do conxunto do Estado, porque a súa única patria, señora Mosquera, é a súa e do resto do goberno é a patria dos cartos. Sabe vostede que poderíase producir o Sofosbuvir como xenérico? Claro que o saben. Saben perfectamente que iso rebaixaría significativamente o prezo. Vostedes din que Gilead vai a deixar o fármaco en 25.000 euros, pero que o xenérico custa como máximo de fabricación 100 euros. Pero, como non son vostedes os enfermos nin os que morren, non pasa nada. E, mentres tanto, o goberno central permanece sumiso ante a industria. Vostedes tampouco están movendo un dedo. Delegan no goberno central e este na propia farmacéutica, cando no propio comité as farmacéuticas están presentes. Xa non gobernan vostedes, agora mesmo gobernan as empresas. Señora Mosquera, xa lle dixen unha vez de vostede, xa non podemos agardar nada máis positivo que marche e dimita.